MJ Pérez traballa coa meta constante de tecer unha ponte cultural entre Galicia e Portugal, onde a música cobra outra dimensión e se converte nunha ferramenta de unión. Unha canción na que o cavaquiño portugués, o acordeón e os adufes e percusións son os elementos esenciais, xunto coas voces das seis integrantes da formación Crúa e MJ Pérez, sumadas ao traballo de Peter Petrovski. A cantautora galega de ascendencia portuguesa realiza un videoclip no que combina un gran collage de lembranzas coa técnica de lyric video, con referencias ao coñecido como lenzo dos namorados, un elemento típico do norte de Portugal. Isto é o que se dicía en abril deste ano 2023 no semanario 20 de Praza.gal sobre o traballo conxunto de MJ Pérez e Crúa en Hora Aperta Amor. A colaboración entre a cantautora galega e o grupo de adufes, voces e outras percusións do Porto non é a primeira, nin vai ser seguro a última que achega forza, tradición e música das dúas beiras do Miño. Hoxe no Galiportus falamos de músicas cruzadas, de galegas que cantan á portuguesa e de portuguesas que se atreven coa música popular galega. Benvidos e benvidas. Boas, eu son Germán Estévez, estades no Galiportus, o único programa que achega Portugal e Galiza voz a voz. Este voso podcast, como sempre, tamén no seu directo de Radio Allariz 107.2 da FM. E hoxe estamos cas protagonistas, con MJ Pérez e con Crúa, que xa nos escoitan ás 4, cada unha desde o seu punto, unha desde o norte. Moi boa, María Xota. Hola, moi boas. Desde onde estás? Donde nos falas? Dende Arzúa, terra do queixo. Moi ben, moi ben. E moi bon día, Crúa, Bárbara Trabulo, Diana Ferreira Martín, Rita Só, bon día. Bon día. E entón, as tres estades onde? Contádenos. Estamos no Porto. Está no Porto, a cidade invicta. Moi ben. Evidentemente, isto de músicas cruzadas de voz a voz, entendédelo moi ben. Logo poremos este magnífico tema de Hora Aperta Amor. Contádeme un pouquiño a nivel particular, antes de irmos ca aventura de cruzar voces e das vosas colaboracións, quen sodes vós, as Crúas? Bárbara, contádeme. Olá. Então, Crua nasceu de um laboratório de canto e toque da DUF que desenvolvemos eu e a Rita antes da pandemia. Nós abrimos um laboratório de canto e a DUF, era aberto a qualquer pessoa que se quisesse juntar, e depois com a pandemia surgiu a necessidade de fecharmos esse grupo, não é? Porque não poderíamos estar assim com pessoas com tanta rotatividade, então acabamos por nos começar a juntar sempre as mesmas, e éramos 6 pessoas, juntávamos-nos em parques e cantávamos e começamos a trabalhar certas músicas, e daí nasceu Crua, desse encontro de pessoas que estavam ali para passar o tempo em desabafo e cantar a música tradicional. E, entretanto, durante a pandemia começamos a trabalhar repertório. E depois nos 2 anos seguintes tivemos ainda alguns concertos, tivemos bastante trabalho, uma aceitação muito grande, e agora estamos nesta fase do que há por vir. Vin que mesmo este outono actuastes en Maia, en Trofa, en Coimbra, en Barcelos, en toda a parte. Viñestes tamén a Galiza? Não. A última vez que fomos à Galiza... Nós já tocamos na Galiza várias vezes, sim. A última vez foi em abril? Foi em abril. Quando fomos ao Luar com a MJ. Home, fuchedes ao Luar, ir ao luar, pois é. É ir ao top do top. O luar, o luar. Moi ben. María Xota, benvida. Quen é María Xota Pérez? Cóntanos, fainos un resumo. Mira, faime gracia. gracia porque é a primeira vez que me chaman María Xota, así que co teu permiso vou coller o rollo e a xente que lle dá, a xente que ten alerxia a chamarme MJ Pérez, vou dicir que me chamen María Xota e que se acabe o conflito. Así que moitas gracias, Germán, déboche todo. Así que, nada, eu MJ Pérez, MJ Pérez, MJ Pérez ou María Xota Pérez, tamén coñecida. Son natural de Arzúa, pero sempre digo que son tan galega como portuguesa. A nivel oficial, son portuguesa tamén, que teño a doble nacionalidade, e síntome tan de aquí como de alá, pero bueno, que a maior parte da miña vida fun criada na beira galega, concretamente no entorno de Arzúa. E nada, son cantautora que principalmente canto en galego, mais tamén en portugués. E nada, levo dando a turra aquí encima dos escenarios dende o ano 2013, xa son 10 aniños tirando deste carro. Uh -huh. Xa tiñas inquedanzas pola música de pequena, xa fuches encarrilada a nivel familiar, o contexto, contanos un pouco como te iniciache na música. Pois de xeito autodidacta, aínda que sí que é certo que eu veño dunha familia na que as miñas avós, tanto por parte de pai como de nai, cantaban moi ben e gustáballes moito cantar, non? Sobre todo por parte de nai, as miñas tías, as miñas primas, case todo o mundo sempre cantou e estivo dun xeito ou doutro vinculado ao tema da canción e ao tema da música. Mais eu comecei na adolescencia de xeito autodidacta a aprender a tocar a guitarra e co pouco que eu ia aprendendo xa ia tendo esa inquedanza, non, de facer os primeiros temas, non? E de falar e de expresarme a través da música. E isto empezou por iso, por unha necesidade de que eu atopaba un xeito de expresarme aí na música. Uh -huh. E a partir de 2013, 2014 lanzaches como dis ben, modo autodidacta, cada vez un pouquiño avanzando máis, levas dúcias, xa casi centos de concertos entre Galicia e Portugal. Sí, xa superei os 200, que pa min é moito, dependendo do número de concertos que teñas ao ano, é moito ou non é nada, sabes? Pero pa min xa lle chega, sí, ao final, pois bueno, Galicia ao final é o meu fogar, pero sí que en Portugal teño dado algún que outro concerto e agardo que sexan máis, jova. Uh -huh. Evidentemente, para quen non vos coñeza, que non será moita xente, porque xa sodes moi coñecidas as catro, pero para quen non vos coñeza, no caso de María Xosé, de María Xota, non? Buscábamos un pouquiño ese enlace galegas cantando a portuguesa, que sí que é un pouquiño máis fácil encontrar, portuguesas cantando a galega é máis difícil, agora vou con vos, Diana, Rita e Bárbara, pero sí que é certo, María Xota, que tú tes, como comentas, ese nexo por parte de túa nai, porque ouvimos as túas músicas e vimos que tes un portugués fabuloso, perfecto, e vemos que evidentemente tes ascendencia que che axudou un pouquiño á hora de abrir pontes e de darlle co sotaque do sur, non? Sí, hai un pouco de trampa neste asunto, <laughs> sabes? Pero bueno, como me din os portugueses, dinme, tes sotaque do norte, e eu, de onde vou ter, si non, sabes? De onde vou ter se eu sou do norte? Pero sí que é un pouco así, si ben sempre tiven esa inquedanza, pa min o difícil era atopar unha cousa é que ti poidas cantar máis ou menos nesa lingua e outra cousa é que atopes un xeito de escribir nesa lingua e expresarte nesa lingua como ti queres. Sabes? Que aí é onde pa min foi un reto. Uh -huh. Non? De feito, esta canción que fixemos, As Crúa máis eu, bebe dunha canción que está é unha canción popular, non? Vén do folclore portugués. Uh -huh. Como está ese folclore portugués que tanto nos gusta preguntar desde aquí, desde o norte, Bárbara, Diana, Rita, como está o momento da música tradicional aí no Porto, no norte de Portugal? Ui. Como vedes a cousa? Podia estar muito melhor. Estamos num caminho, estamos a fazer um caminho. Não sei, imaginem a Galiza há uns 20, 30 anos atrás. Uhum. Se calhar estamos por aí. Durante muitos anos a música popular era apenas os Ranchos folclóricos e os Zés Pereiras. Agora não, agora já se começa a pegar noutras músicas, a ouvir recolhas que foram feitas, gravadas, pessoas mais urbanas começam a pegar nessas músicas e começam a dar-lhes outra cor. A música popular começa a chegar a mais pessoas e é isso, estamos a facer un camiño aínda. En que momento vos encontrastes, Diana, con María Xota? En que momento se cruzaron as vosas vidas? Então, eu faço parte de uma equipa que organiza um encontro profissional, o MUMI, um encontro profissional para quebrar precisamente as pontes, as fronteiras que não existem entre Portugal e Galiza a nível musical. E foi muito engraçado porque a MJ tinha visto o nome de Crua e veio ter comigo perguntar se eu conhecia e se sabia quem era a Crua. E eu disse sim, conheço, eu faço parte das Crua. Ela, então eu quero muito falar contigo. E aí começou, no fundo, essa ligação e essa parceria. Entretanto, quando fomos tocar ao Jantalha do Pichel, em Santiago, a Maria José foi ver o nosso concerto. E aí ela conheceu as seis e falou da sua ideia, da música que gostava de pegar e de trabalhar connosco. E nós dissemos logo que sim e tínhamos mesmo muito gosto em fazer isso. E a partir daí foi sempre... Fomos andando e fomos trabalhando até sair. Agora aperta amor. Foi amor á primeira vista, María Xota? Pola miña parte sí, pero como fan de que vin todo sexa dito, que eu aquel ano, ademais que aínda era pandemia e aínda había moitas medidas, estábamos con máscara e así, e queiras que non, pois para socializar e así é un pouco máis complicado, non? Pero eu lembro ese ano no Mumi de ler a lista de todo o que había aí de contactos, de chamarme a atención Crúa, de mirar en internet e ver dúas maquetas que tiñan e é como dixen, guau, isto mola moito, non? Eu dicíalle a Diana, isto mola moito e sei que en Galiza vai ser algo que guste, non? E aí foi dende que nos coñecimos ata que eu estaba con Peter rumiando nisto e nos demos conta de que isto ten que ser algo máis comunitario, sabes? O Hora Aperta non ten sentido cantando eu sola, non ten sentido ningún por todo o que conleva, por todo o que significa. E entón dixen eu, mira, en vez de xuntar aquí a tres a saber quen, sabes, para facer uns coros, por que non facer unha parcería de verdad, non? E por iso dixen eu, va, as Crúas sería bestial. E aí foi como foi a cousa e polo que fun alí a saltalas e a ai, Dios mío, vide comigo facer esto, por favor. Sí. Gravastes no Porto? Gravastes na Galiza? A parte delas no Porto. Uh -huh. Baixamos Peter máis eu ao estudio, a Rangel, no, como se chama o estudio do Porto, e alí, nada, fixemos, bueno, por un lado gravamos as voces e así, pero sobre todo fixemos todas as gravacións de percusión e así, pero ollo, porque previamente xa baixamos outra vez a Porto pa facer con elas pois un pouco un brainstorming, un análise da canción e ver por onde a podíamos levar, porque tamén quero que a xente saiba que, o sea, esta canción foi transformada varias veces, o sea, nós partimos dunha maqueta, esa maqueta sufriu transformacións, e despois cando chegaron as Crúa, aínda lle demos unha volta bastante grande, porque elas dixeron, pero meramente aquí voces ou vamos meter tamén a Dufes, e meteron moita maxia tamén, e transformamos aínda máis a canción con elas. Cada vez que cruzas o Miño, María Xota, supoño que despois de tantos anos, a cuestión familiar tamén, e a cuestión musical, ata que punto tes que estar sempre ca pedagoxía na man, con esa divulgación? Contanos a cuestión, como sempre, de explicar o teu proxecto do lado portugués. Explicar o meu proxecto ou explicar que existe un sitio que se chama Galicia no que falamos galego, por exemplo. Non sei se te refires a iso. Tamén, un pouco o pack completo. Sabes que pasa? Que eu aínda que queira, pa min é difícil explicar o que é cruzar a fronteira. En serio, porque é raro, porque por un lado sí que noto que estou cruzando a fronteira, pero sinto fogar a este lado e sinto fogar ao outro lado, sabes? E síntome parte de alí e síntome parte de aquí. E alí, claro, cando chego alí pónseme o chip en portugués e empezo a ser a miña parte portuguesa, pero tamén me sale moita parte galega, sabes? Entón é unha mistura, pero sí que é certo que aínda que, polo menos eu a percepción que teño é que noto que cada vez máis xente, non, sabe da nosa existencia, non, de que existe, de que en Galicia, non, temos a nosa lingua, de que estamos máis perto do que pensamos e que existe moita música galega e así, sí que noto que, bueno, que aínda así, sabes, aínda teño que moitas veces pois seguir explicando un pouco que é isto, en que consiste e de onde venimos e a onde vamos, no? <laughs> É curioso, non? Porque Diana, Bárbara, Rita, sempre do lado galego miramos, ollamos para o lado portugués con ese soño non correspondido tantas veces, con esa, bueno, esa falta de feedback, de reciprocidade moitas veces que nos encontramos en Portugal, que nos miran, ah, o señor é español. Entón esta cousiña, non? Máis alá de tópicos e estereotipos varios, pois claro, desde logo, despois contádernos que a nivel musical o norte de Portugal está 20, 30 anos atrás do que leva traballado Galiza. Claro, como desmontar estos mitos tamén, non? Estos mitos a favor e en contra. Diana. Fala tu, Rita, pode ser. Rita, un pouquiño. <laughs> Que ainda não falou, vá, fala. Vamos, Rita. É uma hora mais cedo, é uma hora mais cedo. E eu não sou uma pessoa matinal, mas... Bem, isto, acho que a pergunta teve imensas camadas. Portanto, acho que primeiro dizer que a nível de repertório, não é? A nível do norte de Portugal e da Galiza, há muito repertório comum. E então, só por aí, a questão da fronteira, para mim, fica bastante dissolvida. Obviamente que depois existem diferenças musicais e diferenças estéticas até, mas existe de facto muito mais proximidade a nível musical e cultural do que diferenças. Pelo menos esse é o meu ponto de vista e acho que é o ponto de vista da Escrua em geral. Em segundo ponto, que essa questão do galego não ser visto como galego ou ser confundido com o espanhol, acho que isso, se calhar, no norte de Portugal não acontece tanto. Uhum. E acho que a questão das raias são territórios bastante interessantes, porque essa questão da fronteira é mesmo inexistente. A raia não sofre do que outras pessoas que estão longe da raia pensam existir, que é a tal fronteira. Em relação ao mito, que acho que foi enorme a tua pergunta. Mas em relação aos mitos, ou em relação a essas diferenças, eu acho muito, e cada vez mais, que a música acaba por conseguir ser um veículo de desmistificação e de aproximação. Acho que nós representamos, nós, Crua e mais a MJ, representamos muito isso. Não temos nenhum tipo de problema em cruzar fronteiras nem em misturar-nos. E acho que é assim que tu retiras mitos e retiras imagens mal pensadas na sociedade. É juntar, é cantar juntos e a fazer coisas em conjunto. E como a MJ há bocado disse, o Hora Aperta, Amor Aperta, ser comunitário, ter esse sentido de comunidade, acho que isto está muito mais profundo e bem mais enraizado na Galiza e no norte de Portugal do que noutros sítios de Portugal em relação à Galiza, obviamente. Uhum. conseguir responder a tudo. Sí, moi ben, moi ben, moi ben. Falando de facer cousas, María Xota, contábasme un pouquiño off the record, toda esta traxectoria, aparte dos 4 álbumes que xa levas, foches vencedora do primeiro premio na categoría musical de Xuventude Crea no 2017, e tamén fuche premiada nos premios Martín Códax da música galega en 2021. Contanos un pouco como foi a sorpresa un pouquiño destes premios e que significaron. Bueno, mira, cando foi a Xuventude Crea, que tamén non sei se fora un ano antes ou un ano despois, é que ahora xa, si, fora antes, tamén estivera no concurso da Deputación, agora chamado Premios NARF, non. Eu era unha altura na que, sinceramente, cando me presentaba a esto, era rollo de mira, cero pretensión de que a min nadie me veña aquí a aplaudir por nada, sabes? Ao final, máis alá de que eran un recoñecemento, eran recoñecementos que tiñan un premio económico e eu, que non era tamén que o fixera polo carto, sino que como fas cando non eres nadie, nin tes padriños, nin tes cartos, nin tes recursos, nin tes nada, se queres gravar un disco, gravar un videoclip, ou mesmamente comprar unha guitarra nova, porque a que tes máis vale tirar con ela, sabes? Entón, como fas? Entón eu era unha altura na que estás comezando e dis ti, vamos a por isto, non? Vamos a por isto. E así foi como viñeron casi seguidos ese premio da Deputación, co que puiden gravar o meu disco Cassandra, costear parte bueno, costear parte do disco, e tamén ese premio de Xuventude Crea, que tamén me veu moi ben para mercar unha guitarra nova, o sea, ir mellorando, non, basicamente. Pero despois para min o Martín Códax, que como a xente sabe, o sea, é un premio, é un recoñecemento, se cadra, nós como dicimos son os Grammy da música galega, sabes? Que é o que temos, tío. Entón para min eso xa era unha ilusión que me facía de, o sea, os premios non dan de comer, pero neste caso era como, jo, sí que me molaría que se recoñecera, sabes? Ao final todo ao curro, porque eu creo, e sempre o digo, que eu son un artista que non é un artista que de camiño perfecto. Eu son unha artista de camiño imperfecto e en progresión, sabes? Eu vou aprendendo e medrando a medida que vou camiñando, sabes? Non ten trampa nin cartón. Sí que o Martín Códax nese aspecto fíxome máis ilusión a nivel persoal, de mirar para atrás e con toda a xente coa que traballei, que non tanto o fin en sí, non tanto o recoñecemento en sí, sabes? Uh -huh. Despois no 2021 tamén fuches finalista do Arritmar, premios que tamén desde a Escola de Idiomas de Santiago tamén intentan relanzar un pouco o nexo entre Galicia e Portugal, e finalista dos premios Opinión da música de raíz, coa túa música Vai Embora. Contanos un pouco este tema tan portugués, Vai Embora. A min aí sorprendeume moitísimo, porque non esperaba para nada que ostra, que ao final son os premios da música de raíz aquí en Galicia, sabes? E eu non pensei para nada que foran a mirar pa unha canción miña que en portugués, sabes? Entón para min foi como unha sorpresa moi moi grande nese aspecto e encheume moito de orgullo porque ao final dis ti, jo, pois algo se está facendo ben cando que isto é a crítica, sabes? Que non é o público, sabes? É a crítica que decide que ese tema sexa finalista teu nun concurso como ese, bueno, nuns premios como eses. Entón fíxome moita ilusión a nivel, pois eso, de recoñecemento de traballo. Pero tamén o do Arritmar, que quen escolle aos finalistas é o profesorado da Escola de Idiomas, escolle aos finalistas portugueses e aos finalistas galegos. Entón, eu xa creo que xa fun finalista 3 veces, non? Entón digo, jo, que guai que esta xente sempre sabes, me ten en consideración e creen, non, cando fun finalista porque crían que eu ese ano tiña algo que merecía estar aí entre eses 10 escollidos, non? Que pasa? Que pois é quen vota é o público, e como ben sabedes, eu aquí non son precisamente la máis popular, sabes? Sería máis maja, pero non a máis popular. Por que dis? Que va? Por que dis? Porque ao final, cando é voto do público, se ti tes 4.000 seguidores e outros teñen 10.000 ou 20.000, quen vai gañar? Xa. Sabes? É así. Que bueno, que tampouco dixo, aínda que tivera 100.000 non quero dicir que eu merecera máis gañar, sabes? Que esa é outra. Pero bueno, é así, cando é voto do público é voto popular. Sí. Que incluso, ollo, ás veces no lado portugués eu indígnome, non digo, pois eu dáballe un premio a este outro, sabes? <laughs> Pois, sabes? Pero bueno, é así, voto ao público. Queridas da Crúa, escoitándovos ás catro, a pregunta que me vén á cabeza é por que a xente do folk e a xente do mundo da música tradicional, por que é tan humilde e por que a vida vos trata así, menos do que debera? Escoitando a María Xota, ela é humilde demais ou non? A MJ é muito humilde. A Maria José é das pessoas com mais energia que eu alguma vez conheci, com uma força enorme e uma trabalhadora incrível. Por isso, sim, é das pessoas mais humildes que se calhar andam por aí. Uhum. É um furacão, como nós costumamos dizer. É um furacão de mulher. Contádenos un pouco que significou o tema para vos, Crúa, o tema, por exemplo, Barcia Medera, que é un tema con moita raíz galega e que é un orgullo desde da Galiza escoitar temas así, que é espectacular escoitar música de portuguesas con esa tradición por medio galega. Esta música foi... Pronto, <laughs> vou começar isto de outra forma. Eu estive a morar uns anos em Inglaterra e morava em Londres, e onde eu fui encontrar um sítio e pessoas mais parecidas a casa foi em Oxford, onde havia umas sessões de música galega organizadas pelo Mano Panferreteiro. Então ia lá e ia sozinha, apanhava a camioneta, o autocarro, e ia às quartas-feiras, quando podia, <laughs> e conheci algumas pessoas lá nessas noites de música galega, eram umas foliadas que eles organizavam, e depois cheguei a fazer lá algumas oficinas de canto e toque de adufe, e também conheci a Sara Valcel e a Noémia Bastanta, que também canta com as Feiras de Salitre, e chegamos a fazer um recital na altura, e a música que cantamos todas juntas foi essa, a Barcia da Mera. Então foi nessa altura que eu conheci essa música. E quando eu voltei para Portugal, não era uma música conhecida entre nós, nosso grupo de amizade. Então começamos a cantá-la nas nossas noites de folk, os nossos folcaracos, que é assim que nós chamamos. E pronto, então começou-se a incluir, e a mim é uma música que me faz sempre lembrar casa, onde eu fui encontrar casa num sítio onde não tinha propriamente ligações afetivas, pronto, foi o mais próximo de casa que eu tive quando estive fora. Então para mim foi muito importante que essa casa também viesse de pessoas que ficaram junto ao coração e que me receberam tão bem e que também me passaram músicas e pronto. Uhum. Então tem essa ligação afetiva também, vem não necessariamente de um cancioneiro que encontramos online, não vem de uma foliada na Galiza ou aqui, ou que alguns dos nossos amigos foi à Galiza e trouxe, mas vem de Oxford. Uau. E pronto, é assim esta é a história desta música. Uh -huh. Falas das foliadas, falades das foliadas, teño dúas preguntiñas. Unha, como é ou como sería a foliada no norte de Portugal, se é que houbera ou hai algo parecido, e tamén, pois un pouco dentro do que é Barcia de Mera, pois contádeme como é intentar cantar á galega, que a nivel lingüístico, a nivel cultural, a nivel un pouquiño todo, como se fai para cantar á galega? Hai que baixar unha marcha, que se diría? Hai que subir dúas? Para nós, pelo menos, o que eu acho é que é muito natural. Nós vamos à Galiza, falamos em português. Uhum. E mesmo assim é natural. Temos sempre que dar um jeitinho, mas na minha opinião, acho que é-nos muito natural. Foi mais difícil, por exemplo, para a nossa Ana, que viveu em Barcelona durante uns anos e fala um castelhano muito bom. Então, para ela, em alguns momentos, fez um bocadinho de confusão, Uhum. porque estava ali num cantar, mas sim, eu acho que no geral é-nos muito, muito natural o galego, Ujú. acho eu. Sí, e a cuestión das foliadas? As foliadas, nós temos a sorte de sermos um grupo de amigas e temos outros amigos também que gostamos de nos juntar e organizar coisas. Mas acho que em relação a isto a Rita pode falar melhor. Não, eu acho que é isso. Eu acho que as foliadas surgem sempre num contexto social e comunitário, não é? Se nós pensarmos na aldeia, eu sei de pessoas que se encontram em aldeias e que cantam e que tocam, ou que se encontram no final do dia de trabalho e vão para o café e cantam um pouco. Mas acho que a foliada, como existe na Galiza, não existe em Portugal. Eu diria a coisa assim, a nível, se pensarmos no conceito do que é a foliada galega, ela não existe em Portugal. Nós temos, sim, esses encontros, sim, temos bailes, sim, existia a questão, se pensarmos há uns anos atrás, mesmo os centros, os ranchos folclóricos, as casas do povo tinham encontros e as pessoas cantavam e tocavam e dançavam também. Mas não, pelo menos do meu conhecimento, não encontro algo tão similar com o que se passa na Galiza. Acho que nós sim, o Eduardo estava aqui a dizer isso e é verdade, nós durante muitos anos fomos fazendo encontros que se aproximam do que poderia ser uma foliada, e aprendemos muito uns com os outros a encontrar-nos assim, de uma forma informal, e de uma forma de partilha mais do que outra coisa qualquer. Uhum. Existe a única parte que eu acredito que existe esta ideia de foliada acaba por ser no contexto das músicas das gaitas de foles. Há certos grupos em Portugal, por exemplo, em Santo Tirso, a escola da Ponte Velha. A escola da Ponte Velha acaba por ter, sempre que faz algum encontro foliada de gaita de foles. Esta semana. Esta semana, por exemplo, não é? Então, eu acho que a foliada mais parecida, ou as foliadas mais semelhantes às galegas, acabam por acontecer no contexto das gaitas de foles. Uh -huh. Moi ben, vamos escoitar agora o voso tema Barcia de Mera, ese tema de raíz galega cantado pola Crúa, son 2 minutiños e xa continuamos ca última parte do programa e xa nos imos despedindo. Continuamos en nada. Da do río, as rosiñas amarelas, meu amor, cuando te vayas, déixame un ramiño delas, déixame un ramiño delas, ai la la, ai la la la. Nu hai maruxiña, nu hai como a da laranxiña, nu hai maruxeira, nu hai como a da laranxeira, ai Sara, Sariña, ai Sara, ti era miña, ai Sara, Saró,. Ben, e continuades aquí no Galiportus, o voso espazo galaico-portugués, unindo Galicia-Portugal voz a voz, o mundo lusófono sempre presente. Continuades neste especial de músicas cruzadas con María Xota Pérez e co grupo Crúa do Porto, con Bárbara, con Diana e con Rita, que nos están facendo un auténtico programón. María Xota, volto contigo, que ese proxectiño tan bonito que fixeche arredor da figura de Inés de Castro? Contanos un pouco a cuestión do documentario. Pois, ben, eu tiña aí como un boceto de canción inspirado nesta historia, porque se ben é unha historia que en Portugal é de sobras coñecida, que alí, vamos, xa dende que son pequenos coñecen esta historia, todo o imaginario que hai ao seu redor. Aquí na Galiza é unha historia practicamente descoñecida se temos en conta aínda por riba que Inés é de orixe galega. Entón eu dicía, como é posible isto? Como é isto posible? Porque sempre estamos buscando a ver que nos une, non? A Galicia e a Portugal, a ver que nos une. Igual xa empezando por esta historia que vén xa da época medieval, pois deberíamos comezar por aí, porque ás veces en Galicia non coñecemos a nosa propia historia, non? A nosa propia historia galega. Entón, esas ganas de contalo misturado coa miña parte musical e misturado coa miña parte audiovisual, ao abeiro dos fondos Xacobeo, en plena pandemia, todo isto, dixen eu, veña, vamos contar esta historia. E alá que nada, que como se di normalmente, liei a manta á cabeza, comezamos a planear todo, viaxamos ata Coimbra en agosto de 2021, creo que fora, gravamos todo o que puidemos e máis, e de aí saliu material para facer esta mediometraxe documental que dura uns 30 minutos, que está en YouTube en aberto a todo o mundo, porque é algo de todo o mundo, é algo de todos nós, no que convido a xente que nos escoite, sobre todo da parte galega, que aínda non o veu, que busque Inés, aquilo que nos une, e aí contamos esta historia que non me entra na cabeza que en Galicia non sexa máis coñecida. Uh -huh. Porque en Portugal, como di María Xota, queridas crúas, falar de Inés de Castro é casi como falar do infante Don Enrique ou de Afonso Enríquez ou dos clásicos, non? E acaba por ser daquelas histórias já de um domínio do fantástico, não é? É quase uma fábula de amor português, quase um Romeu e Julieta, ainda se calhar mais macabro. É verdade, não é? Então, não é? Existe aquele poema, não é? Depois de morta foi rainha. Uhum. Então, é super comum e faz parte do programa falarmos de Inés de Castro, claro que sí. Uh -huh. O audiovisual, comenta María Xota tamén, un pouco na súa folla de presentación, non? O audiovisual é moi importante hoxe en día. Para vós tamén como parte deste grupo tradicional, pero con moita vontade, moita gana de darvos a coñecer polo mundo, ata que punto o audiovisual, estar presente no audiovisual é tan fundamental, é tan crucial? Bem, eu acho que a questão da imagem na sociedade de hoje em dia está cada vez mais presente. De que forma é que podemos usar a imagem para transmitir mensagem? É muito importante. E é de que forma é que tu podes cuidar a imagem para passares a melhor mensagem? Eu diria a coisa assim. Nós, neste caso, somos mulheres porque Calhou. Eu acho que isto é importante dizer. Nós não somos um grupo feminino porque foi pensado de raiz assim. Mas, a partir do momento em que somos um grupo feminino, há certas questões que obviamente nos são queridas e outras em que refletimos muito no que é a música popular e de cariz popular, que mensagens é que tinham, que mensagens é que nós queremos passar e de que forma é que as passamos. A MJ, agora perto da morte, fez uma pequena alteração, uma coisa tão pequenina que se calhar passa, nem se nota assim muito, mas fez uma pequena alteração que muda a mensagem da música num instante. Uhum. Então, acho que todas as mensagens que nós cantamos, porque temos que ter essa consciência de que sempre que estamos a cantar estamos a passar uma mensagem, estamos num ponto de poder. O palco é um palco de poder. Se esse palco estiver munido de imagem, de luz, de vídeo, a mensagem passa de uma forma mais forte. Uhum. Porque sim, vivemos numa sociedade cada vez mais emanada de imagens. Digo isto todo do audiovisual xustamente por iso, pola mensaxe. Que mensaxe intenta transmitir a Crúa ao mundo, a Portugal e ao mundo? Estamos nos poñendo un pouco filosóficos, Diana. Uau, que mensagem. Cal é a vosa mensaxe? Ajudem-me, não é? Não, acho que não deve ser só eu. Eu acho que Crúa, primeiro de tudo, não tenta ser um mensageiro de verdade absoluta. Não. Não é nada disso. Eu acho que estamos numa exploração, primeiro musical, rítmica, melódica, harmónica, por aí fora. Mais do que o que queremos passar, eu acho que o que nos focamos mais no que não queremos passar, no que não queremos passar. Então, sim, nós, quando pegamos numa música, quando pegamos, vemos a mensagem, e se é uma mensagem que nós queremos passar, que queremos continuar com ela, ou não. Se não queremos, mas gostamos muito da música, então vamos mudar essa mensagem. Por exemplo, numa música agora que nós temos, também galega, a Burrinha, nós alteramos a ordem das quadras precisamente por causa da mensagem. Porque a ordem das quadras transmitia uma mensagem que nós não queríamos continuar com ela. Então nós ousamos, não é, de alterar essa ordem para que a mensagem não perpetuasse dessa forma. Uhum. Portanto, mais do que o que é que nós queremos passar, o que é que nós não queremos passar. Uhum. Nós temos uma predileção muito grande por música de trabalho, canto de trabalho, que nos diz muito a cada uma de nós de uma forma muito singular. Então, cada uma de nós vê o trabalho de uma forma muito específica e tem as suas experiências de vida e relacionamos-nos com isso à nossa maneira. E quando cantamos, por exemplo, neste caso, músicas de trabalho, é muitas vezes mostramos aquilo que não nos faz sentido agora. E é uma forma de também, às vezes, acordar, não é? Acordar e perceber o que é que nos faz sentido continuar ou mudar, como é que se pode mudar. Porque nós já havíamos pessoas e certamente continuará a haver mais gente, mas como é que nós podemos alterar isto? Não sei, esta é a nosa forma de contribuir, de alguma forma. E do teu lado, María Xota, como é esa contribución, como é esa maneira de ver o mundo, cal é a mensaxe, como din elas, as Crúas, que non queres deixar? Eu teño unha visión moi similar a elas, por eso será tamén que non é por azar que cadras moi ben na vida cunhas personas máis que con outras, non, pois eso, lazos. E creo, precisamente esta mensaxe que deixa Crúa, que se cadra está guai non, que lle botemos unha ollada dende o lado galego, porque si ben teño a sensación que si ben Galicia está mellorando moitas cousas e bueno, pois como se di, lanzándose, non? Estamos como nun momento no que a nosa música está en moi bo momento, non? Nun momento no que está empezando a ser valorada noutras partes da península que até agora era ninguneada, non? Simplemente pola lingua, non se nos daba esa oportunidade, non? De dicir, pois eu podo facer pop, rock, tradi, o que sexa na miña lingua e facer algo guai que sexa un produto que se poida vender por España e o mundo enteiro, non? Se ben estamos nese momento doce, tamén creo que hai que ter un poquiño de cuidado porque tamén estamos caendo moito en vender artificio, hasta o punto que os artistas que igual levamos outro camiño estamos condicionados a iso, non? A hora de contratarnos é, vale, e que máis? Si sodes unha banda de catro, e que máis? Que me vas facer no escenario? Non hai bailaríns, non hai luces, non hai... Eu digo, pero ti, esto non é Eurovisión, meu rei. Sabes, si me vas contratar en función de si poño fuegos artificiales ou non, pois entón, mellor non me contrates directamente, non? Entón a sensación que teño é esa. Eu sí que intento deixar claro, por exemplo, ahora se cadra saquei unha canción un pouco incendiaria ademais, non? Como é prenderlle lume á vila, que vén froito do cansancio, que non é só noso en Galicia, en Portugal a situación aínda é peor, o problema da vivenda, da habitación en Portugal, a vivenda que por máis que nos matemos a traballar, os cartos non dan, porque os cartos non dan. Non é, é dicir, a xente di, vago, traballa, guapa, estou traballando máis horas das estipuladas ao día e non dan os cartos, sabes? E máis, si somos do mundo da arte, aínda que traballes noutras cousas, a vivenda, as problemáticas que hai tamén no propio noso sector musical, cos chanchullos que hai, que non basta só non basta con que te esforces en facer unha canción guai, que te esforces en afinar, que te esforces en tocar ben, iso non basta, non basta. Están por diante outro tipo de cousas ca iso. A mensaxe que queiras trasladar non basta moitas veces, sabes? Ten que estar adornada de artificio e de sobreactuación, sabes? E ás veces boto en falta de que hai detrás do escenario, porque ao final o público que non sabe moitas cousas, quédase co que ve no escenario, co que se lle presenta, e non sabe o que hai máis alá. E ás veces os propios artistas sí que o vemos e morremos de tristeza de ver a hipocresía que se move no noso sector, sabes? E ver que mentres ti estás contando as moedas para sacar adiante o teu proxecto, non basta todo o esforzo que fas, non? Entón eu cheguei a un punto que pasei da frustración máxima a quedarme cas cousas boas que si ten este camiño, pois como por exemplo coñecer as Crúa, sabes? Partillar con elas non só un momento de cantar ou non só facer unha canción, sino de eu a min podelas ver, das veces que nos atopamos e ter unha conversa, aínda que sexa só un anaquiño, de como te sintes, como me sinto, como vives, como vivo, e ver que compartimos trincheira, sabes? E que compartimos moitas cousas, tanto positivas como negativas, para min é algo que fai que valga a pena seguir nisto e que pague a pena todo o que lle temos que ofrecer ao público, porque o único que teño claro é que nós deixamos todo alí. E se aínda así sigue sin ser suficiente, pois eu xa non está da nosa man, sabes? Quedámonos sin tempo, falaría con vosco 3 horas seguidas. Agradecervos moitísimo o tempo que nos dedicastes. Si queredes 10 segundiños, ese desexo final, ese futuro proxecto no que queirades estar. Graciñas, obrigado unha vez máis. As Crúa desde o Porto, algunha despedida? Olha, obrigado pela entrevista, obrigada MJ, é sempre bom ver-te, ouvir-te. E é isso, partilhamos trincheira, partilhamos o lado de batalha e vamos continuar aí para cantar e para o resto. Placer inmenso ás tres, obrigadísimo María Xota, si lles queres dicir algo. Obrigada eu, unha vez máis quero aproveitar para dar as grazas, para dizer obrigada Crúa por tudo o que vocês me deram e continuamos aquí, seguimos na batalla, seguimos dando guerra. Un beixiño. Esperámosvos ás 4 cando queirades en Radio Allariz. Continuamos moi atentos aos vosos proxectos porque son os proxectos de boa parte desa Galiza que se está a reconstruir, de boa parte dese novo Portugal cada vez máis tradicional e cada vez máis renovado, cada vez máis musical, cada vez máis cultural. Unha aperta grandísima, un grande abrazo ás 4, obrigadísimo e até á próxima. Obrigada, Germán. Obrigada. Chao, chao. Chao, chao. Moi ben, ata aquí esta entrevista tan boa con Crúa e con María Xota Pérez. Estaríamos moitísimo tempo máis falando con elas. Hoxe tivemos algún problemiña técnico que intentamos resolver, entón ao final a cousa quedounos un pouquiño máis curta do que nos gustaría. Aínda así, foi casi unha hora de radio interesantísima. Imos ir concluindo, xa sabedes, como sempre, Galiportus está en redes, en Facebook, en Twitter, está tamén no canal de difusión de WhatsApp, tendes o voso email a disposición, galiportuspodcast@gmail.com, e podedernos escoitar, si queredes, en Radio Allariz cada luns 107.2 da FM, despois nas redes, nas plataformas digitais, xa sabedes tamén, iVoox, Spotify e Pod Galego. Continuamos medrando, continuamos facendo comunidade, graciñas a todos e cada unha dos nosos ouvintes, de quen nos estades apoiando día a día. Graciñas, obrigado tamén, como non, a Carlos nos medios técnicos e continuamos buscando de facer máis programas que vos gusten, contidos de actualidade e de interese común partillado galaico-portugués. Hoxe, como non, témosvos que deixar co tema que foi parte importante das entrevistas de hoxe, ese tema fabuloso de colaboración entre María Xota Pérez e Crúa, ese tema que se chama Hora Aperta Amor. Con esta música acabamos. Graciñas, obrigado, até a próxima. Aperta.